Boas tardes. A Sanidade Pública convocará o ano que ven máis de 1.200 prazas. Case 800 son para estabilizar o persoal que xa traballa en hospitais e centros de saúde. Pero tamén haberá prazas para os sanitarios que reforzarán a atención nos pacos sábados pola mañá e máis médicos nos servizos de urxencia. Os prezos dos billetes de tren para este Nadal dende a Coruña a Madrid duplican os de traxectos semellantes como Sevilla-Madrid. O Goberno admite que Galicia ten un servizo ferroviario menos competitivo que outras comunidades e recoñece que é un agravio que non teñamos proximidades. Desde el Ministerio somos plenamente conocedores y conscientes de la sensación de agravio por la realidad específica que tiene el territorio de Galicia al no disponer actualmente efectivamente de un servicio de cercanías. Hoxe é un día de moita emoción en Negreira. Nesta vila de apenas 7.000 habitantes, a media hora de Santiago, están todos moi ilusionados ante o acontecemento deportivo histórico desta tarde. O equipo de fútbol local na sexta categoría xoga no seu propio campo contra un rival de primeira división, a Real Sociedade. Ninguén quere perdelo nin quedarse en a súa camiseta. Familiares, amigos, aficionados de aquí do pobo e incluso xente de fora que temos pendentes un par de encargos. O pueblo está ilusionado. Emocionado por esta acontecimento histórico, tanto o rato falando do partido, de que a ver se hai posibilidades de gañar. A obra dun dos escultores galegos máis destacados de todos os tempos, o cambadés Francisco Asorei, pódese ver dende hoxe na Cidade da Cultura de Santiago. A exposición acolle dende as súas primeiras pezas de raíces populares ata as de carácter máis monumental que homenaxean figuras históricas. E no tempo, volve chover en Galicia. Faino con máis insistencia en zonas do litoral occidental, onde temos en aviso activo amarelo. As precipitacións tamén chegarán a Lugo e Ourense a medida que avance a tarde. Non temos cambios nas temperaturas e os ventos sopran do sur. Boas novas para o emprego público. Sanidade vai crear máis de 1.200 novas prazas de profesionais sanitarios para o próximo ano. Acaba de anuncialo o conselleiro de Sanidade no Parlamento, onde deu conta dos orzamentos para 2026. Que máis novedades ofreceu, Xesús? Xora, que tal? Esa é a gran novidade duns orzamentos da Consellería de Sanidade que levan prácticamente o 40% do total dos orzamentos da Xunta de Galicia. Gran aposta no capítulo de persoal. De aí a creación desas 1.244 novas prazas de profesionais sanitarios. Nas próximas semanas iremos sabendo, iremos coñecendo a que especialidades irán. Outra das apostas suleñadas aquí no Parlamento de Galicia polo Conselleiro será aumentar os programas de cribado de cancro. Hoxe mesmo comezarán os de próstata e tamén o de pulmón. Aquí no Parlamento, na presentación destes orzamentos, os grupos da oposición cualificaron estes orzamentos como insuficientes, din que non atenden ás necesidades de saúde dos galegos. Pediron un esforzo, conselleiro, para reducir as listas de agarda e tamén os retrasos nos diagnósticos. Certo é que as contas de 2026 recollen un esforzo importantísimo no ámbito da xestión dos recursos humanos, que permitirá a dotación dun total de 1.244 prazas en distintos ámbitos, que suman máis de 40 millóns de euros. Aspiramos, con estas medidas, a tratar de paliar o déficit de profesionais en diversas especialidades, unha situación ante a cal o Goberno de España non acaba de tomar realmente medidas eficaces. No eido dos transportes, novos retrasos ferroviarios. Un dos primeiros AVE dende Galicia a Madrid sufriu hoxe un atraso de 2 horas. Tiña que saír de Ourense ás 8:30 da mañá, pero cando os viaxeiros xa estaban na plataforma preparados para subir, avisáronos por megafonía dunha incidencia. Finalmente saíron cara a Madrid ás 10:30 da mañá. O problema dos atrasos súmase ás poucas frecuencias e os altos prezos. A menos de 2 meses pro Nadal, os billetes para Madrid están polas nubes. Viaxar dende a Coruña ou Vigo ata a capital de España nas datas clave das festas duplica o prezo doutros traxectos similares cara a outras cidades do Estado, Nuria.
Se a estas alturas do mes de outubro antía xa non é posible atopar un billete entre a Coruña e Madrid para esas datas sinaladas por menos de 90 euros, un prezo aínda maior se falamos da conexión con Vigo que roldaría os 100 euros. Son tarifas que chegan a duplicar as que podemos atopar para as mesmas datas entre a capital do Estado, Madrid e outras cidades como por exemplo Sevilla, neste caso roldaría os 55 euros e multiplicaría por 4 a que atopamos por exemplo, entre Madrid e Xixón. Os usuarios de tren consideran que isto é un agravio para Galicia cando ademais carecemos dunha rede de cercanías ferroviaria. Pola súa parte, dende o Goberno adían a solución e din que están traballando nun plan de mobilidade sostible para todo o Estado. Quedan menos de 2 meses para o Nadal e toca buscar un medio de transporte asequible para viaxar. A supresión de rutas aéreas súmase agora ao precio dos billetes de tren. As tarifas andan xa entre os 90 e os 100 euros. Bueno, pois non me sorprende porque vai o Nadal e vai todo máis caro. É evidente que non temos as mesmas comunicacións que teñen noutras zonas de España. Os usuarios falan dun servizo deficiente o que se suma á falta dunha oferta de cercanías. Nos están deixando un pouco de lado. Non sei, non é xusto. Creo que xa de por sí as conexións nas cidades moitas veces son bastante malas, temos problemas de tempos, chegan os trens tarde e temos sempre os mesmos problemas. Dende o Bloque Nacionalista Galego falan de agravio respecto de outras comunidades e achegan datos. Asumindo tarifas que non nos parecen en absoluto xustificáveis. Por exemplo, o traxecto entre a Coruña, Santiago e Ourense é dos máis caros do Estado español, de maneira injustificável. O Goberno recoñece a situación. Destacando que desde el Ministerio somos plenamente conocedores y conscientes de la sensación de agravio por la realidad específica que tiene el territorio de Galicia al no disponer actualmente efectivamente de un servicio de cercanías. En esta línea, actualmente estamos trabajando efectivamente en definir cuál será el... E di que traballa nun plan de mobilidade sostible para toda España. Tamén en infraestructuras, o Goberno insiste en pechar a porta ao rescate da AP9, unha demanda unánime do Parlamento de Galicia. Faino no Congreso en resposta a unha pregunta do Partido Popular. María Cheda. Este asunto de vital importancia para Galicia volveu á Cámara Baixa, pero a resposta foi a mesma que nas anteriores ocasións. O Goberno asegura que o custe do rescate da AP9 é inasumible para o Estado e, polo tanto, desbota esta posibilidade. O Partido Popular preguntara sobre o tema que demandou o Parlamento galego na súa totalidade. Lembra que os galegos somos os que pagamos as peaxes máis caras e cargou tamén contra o BNG sumiso din do goberno de Pedro Sánchez. Foi un compromiso de investidura e sosteñen non se cumpriu. Escoitamos a secretaria de Estado de Infraestructuras e tamén o deputado popular Celso Delgado. La situación actual es de una autopista sujeta a un contrato concesional en vigor con una duración total de 75 años y con unas tarifas establecidas que deben cumplirse, no siendo viable proceder al rescate de la concesión por el altísimo volumen de gastos que ello supondría, inasumible por la Administración y con efectos claros lesivos para el Estado. ¿Romperá definitivamente el bloque su apoyo a Sánchez, como ayer hizo Junts, o seguirá en una posición de comparsa? Y vaya papelón el del señor Besteiro como aplaudidor incondicional de todo lo que perjudica a Galicia. Es muy lamentable. Rectifiquen, señora secretaria general, se lo demanda unánimemente el Parlamento de Galicia y, sinceramente, la mayoría de los ciudadanos de Galicia. Hai preocupación na Xunta despois de que Bruxelas lle confirmara que están en risco os fondos destinados a medidas relacionadas co medio ambiente. Son os cartos cos que se pagan axudas para instalar paneis solares, caldeiras eficientes ou para mercar coches eléctricos. Eses fondos están en risco porque o Executivo Central non presentou os proxectos en prazo. Galicia non vai sobrada. Galicia necesita fondos para a vivenda, necesita fondos para transporte. Eses cartos están en Europa nunha carpeta chamada Fondo Social para o Clima. A España correspondenlle máis de 6.800 millóns de euros, pero o Goberno non presentou os proxectos a tempo. Esta non é forma de traballar. O prazo remataba o pasado 30 de xuño, confirmoullo nesta carta a Comisión Europea á Xunta. Son cartos que se deben destinar a axudas para instalar paneis solares, cambiar caldeiras, coches eléctricos ou rehabilitar vivendas. Momento caótico. E digo momento caótico porque no ano 2026 hai que empezar a executar estes fondos. E non sabemos o que vai ocorrer.
Galicia avanza que vai presentar directamente a Europa os seus proxectos. En total suman máis de 2.000 millóns de euros, a maioría destinados á construción de vivenda. Bruxelas insta ao Ministerio a presentar o seu plan canto antes. En Extremadura quedou hoxe disolta a Asamblea pola convocatoria de eleccións autonómicas que se celebrarán o 21 de decembro. María Guardiola adiantounas por falta de apoios para sacar adiante os presupostos. Alfonso Rueda cualifica de valente a decisión da presidenta extremeña e lamenta que non se reproduza o exemplo en España, sobre todo tras perder o goberno o apoio de Junts. Y parece ser que esto al Partido Socialista, al presidente del gobierno Pedro Sánchez, le da exactamente igual, con tal de seguir en el puesto. Es la diferencia de querer gobernar y para eso convocar unas elecciones y dar la palabra a los ciudadanos y querer seguir a toda costa en un puesto sabiendo que no se va a poder gobernar y por lo tanto no se va a poder gestionar los asuntos públicos. Es la enorme diferencia, decisión valiente de la presidenta Guardiola. Guardiola terá como rival nas eleccións o secretario xeral dos socialistas extremeños, Miguel Ángel Gallardo. Está investigado polos delitos de prevaricación e tráfico de influencias no caso do irmán de Pedro Sánchez. O Diario Oficial de Extremadura xa publicou o decreto de convocatoria dunhas eleccións o 21 de decembro a que se ven abocados os extremeños para, segundo Guardiola, facer fronte ao bloqueo da oposición e a imposibilidade de sacar adiante os presupostos. Sin presupuestos no tenemos herramientas que permitan que sigamos creando empleo, que sigamos mejorando los servicios públicos y que sigamos protegiendo a las familias. Unha decisión que conta co visto e prace de Génova. Ha sido coherente, porque pertenece a un partido coherente. Gallardo, o líder dos socialistas extremeños, efectivamente, me voy a presentar como candidato. Pendente da súa situación xudicial no caso do irmán de Pedro Sánchez. Di que a falta de presupostos é unha excusa para convocar unhas eleccións decididas dende Madrid. Outros varóns populares descartan seguir os pasos de María Guardiola. Respeto las decisiones, faltaría más, que toman todos los presidentes, pero creo que las elecciones son la última opción. En marzo acaba la legislatura, comprometí que íbamos a agotar la legislatura, agotaremos la legislatura y las elecciones serán en marzo. Un e outro confían en presentar de forma inminente os presupostos. Un paso por diante vai outro líder popular. O executivo de Juanma Moreno Bonilla aprobou hoxe as contas de Andalucía para o 2026. Esta tarde volve a reunirse a cúpula de Junts para preparar a consulta entre a súa militancia. Este mércores e xoves os afiliados pronunciaránse sobre a ruptura de relacións co PSOE. Pedro Sánchez perde un apoio vital no Congreso que pon en risco a legislatura. Agárdase que a militancia de Junts ratifique este xoves o que xa acordou a cúpula, romper co PSOE. Din que non se amaña ningunha reunión entre Puigdemont e Pedro Sánchez o que invitan a adiantar as eleccións. ¿Cómo explica el gobierno de Pedro Sánchez que se mantiene en el poder sin poder gobernar? Ao mesmo tempo, arrefrían as posibilidades dunha moción de censura. Si el PSOE tiene deberes pendientes, el PP repite curso. Pero o PP pídelles que sexan claros. Me gustaría que la concretase. Es una posición un poco inconcreta, al menos de momento. Tampouco aclara Junts que vai facer no Congreso a partir de agora. Lo que vote Junts se va a ver en el marcador. Nada novo, creen en Sumar. Junts tomboulles o mes pasado a súa medida estrela, a redución da xornada laboral. Vamos a ir negociación a negociación, como hemos hecho hasta ahora. Pero o descontento parece que se estende entre os socios. El Partido Socialista debería hacer un poco de autocrítica. Trata permanentemente de incumplir los acuerdos. Aínda así, os socialistas confían en esgotar a legislatura. Vamos a seguir hasta lo que queda de legislatura, hasta el año 2027. E manteñen a vontade de presentar axiña uns novos presupostos. Sen apoios no Congreso, o Goberno ten difícil sacar adiante a reforma xudicial que aprobou hoxe o Consello de Ministros. A norma dá ao fiscal o papel de investigador penal que hoxe en día só lles corresponde aos xuíces de instrucción. O ministro de Presidencia, Félix Bolaños, agarda convencer aos grupos políticos para que apoien a reforma. Trabajar, dialogar, esforzarnos por encontrar acuerdos con fuerzas parlamentarias para conseguir mayorías y sacar adelante la agenda legislativa del Gobierno. Aquí en Galicia sumamos unha nova medida para tentar mobilizar a vivenda pública. En Ourense, os locais en uso vanse transformar en pisos. É un programa piloto da Consellería de Vivenda que empeza en Ourense porque é a cidade galega con menos promocións públicas en construción.
Tamén, para facilitar o acceso á vivenda, están en marcha as axudas da Xunta destinadas á mocidade. Para equipar o seu fogar, os menores de 36 anos poden pedir 1.500 euros se están de alugueiro e ata 3.000 se compran vivenda. Este ano hai xa 900 beneficiarios deste bono Emancípate e van ser máis, porque se amplía o orzamento. Difícil comprar e difícil atopar un alugueiro razoable. As complicacións para acceder á vivenda lastran as posibilidades de emanciparse. É preciso ter axuda para emanciparse e máis agora. Cada día xa está máis complicado, non? Cando antes encontrabas un alquiler entre 300, 400 euros, ahora xa de 450 para arriba. Eu teño agora 34 anos, emancipeime fai un ano, pero non quere dicir que este moi holgado económicamente. A Xunta promoveu o bono de Emancípate para botar unha man aos menores de 36 anos que dean ese paso. Son ata 3.000 euros para axudar a poñer a andar esa nova vida. A dificultade dos primeiros gastos, non, de poder acceder a ese menaxe do hogar, a ese pequeno mobiliario, a esos gastos tamén de notaría ou de rexistro que a veces complican moito os trámites iniciais. Poden pagar gastos como os da mudanza e mercar mobles, electrodomésticos ou artigos para o fogar. O bono serve só para tendas físicas, así que tamén achega o comercio local a estes clientes novos. Son más de compra inmediata, pedirlo por internet, que venir a las tiendas y que nos está haciendo mucho daño. Este primeiro bono Emancípate chegou xa a 900 persoas e van ser máis ata final de ano porque ampliaron o orzamento. Na convocatoria de 2026 destinarán 3 millóns de euros a estas axudas. Hoxe comezou a folga de 2 días do profesorado galego convocada pola CIGA e o Sindicato de Traballadores do Ensino. Concentráronse este mediodía e rodearon o edificio de San Caetano. Piden menos alumnos por aula, mellorar a atención á diversidade, menos carga burocrática e unha suba dos salarios. A folga está convocada dende infantil a bacharelato e tamén en FP nas escolas de idiomas ou conservatorios. Os centros educativos abriron con normalidade como establece a orde de servizos mínimos da Xunta. Os sindicatos non farán balance de seguimento ata que rematen as 2 xornadas de convocatoria. Na Xunta, cífrano no 13,6%. Temos unha folla de ruta que foi pactada precisamente con aqueles sindicatos que quixeron participar e tuveron altura de miras, onde, neste caso, o Sindicato Nacionalista despreciou e non quiso participar en ese acordo. Ahora dá a sensación de que se ve fora, de que se está vendo que ese acordo que se plantexou no ano 23 está posibilitando ter moi bons resultados. Falando de educación, os alumnos de formación profesional de toda Galicia amosan estes días en Silleda as súas habilidades. Arrancan as Olimpiadas da FP. Esta Olimpiada celébrase cada 2 anos. En Galicia imos pola 8ª edición e superar esta fase é imprescindible para estar no Mundial, así que no mundo da FP a expectación é máxima desde hoxe e ata o xoves, cando remata esta fase. Competimos individualmente, cada un representa un instituto. E despois o que gane, pois vai a Madrid. Por de todo o tempo que lo vamos practicando aí detrás, hai ganas de ir ali. Todo un desafío para 36 modalidades, desde soldadura, peiteado, florería, panadería... Tenemos pan del país, tenemos una baguette, tenemos croissant y napolitana... Textil... Bueno, a proba consiste en que nos dan un modelo de prenda de arriba e nós temos que patronalo, cortalo e confeccionalo o máis parecido posible ao que nos dan. Todo un reto tamén para os profesores. Todos os profesores titores somos os mesmos xurados, evidentemente do noso alumno ou alumna non. Pero o concurso constitúe tamén un gran espectáculo para os alumnos que asisten como público e que teñen a posibilidade de probar as habilidades propias doutras profesións. E faz clic. E isto xa non sae na vida. Entón, estas chicas de aquí acaban de montar esta instalación. Mételle presión. Confiades no vosso traballo. Un fontaneiro ten que confiar en sí mismo. Oficios con futuro polos que optan 70.000 alumnos en Galicia. Hoxe tamén coñecemos os resultados da compañía eléctrica Iberdrola que nos primeiros 9 meses deste ano gañou máis de 5.300 millóns. A enerxética disparou o seu beneficio neto máis dun 16%, excluindo as plusvalías, e mellora as súas previsións de cara ao final deste 2025. Nisto tivo moito que ver o seu crecemento no Reino Unido e nos Estados Unidos, que levou a empresa a un novo récord nos investimentos de 9.000 millóns.
Galicia lidera a produción de madeira en España. Para impulsar o sector, o presidente da Xunta acaba de anunciar a creación o ano que ven dunha fundación público-privada para apoiar a investigación forestal. O obxectivo é avanzar cara a un monte diverso e que xere riqueza. Nun encontro sobre os piñeiros con produtores, empresas e arquitectos, Alfonso Rueda e o sector defenderon incluir a madeira nos proxectos de construción de nova vivenda tanto en promocións públicas como privadas. Desde a construción en madeira, en conífera, aquí en Galicia, podemos contribuir a solucionar os problemas de vivenda que ten agora a sociedade. Esa vivenda volve a ser unha prioridade para a Xunta de Galicia, que unha parte desa vivenda pode ter a madeira como un elemento fundamental, creo que sería moi bo para todos. Imos constituir unha fundación de colaboración público-privada que sirva de apoio ao desenvolvemento dun novo modelo de investigación forestal en Galicia. Que moitos rapaces e rapazas xa pensen en ser influencers ou youtubers non é novo. O problema pode aparecer cando os seus propios pais expoñen a súa intimidade dende ben pequenos nas redes sociais. É o que se coñece como sharenting. Antes de aprender a escribir o seu nome, moitos xa son famosos nas redes. Fan vídeos propios xogando ou saen nos dos seus pais con frecuencia. En algúns casos son fonte de ingresos para a familia. Esa sobreexposición dos menores por parte dos pais é o que se coñece como sharenting, unha realidade que trata de regular agora o Ministerio de Infancia e Xuventude polas consecuencias que pode ter. A pegada digital está se vendo comprometida. Estamos comprometendo o futuro digital dos nosos fillos e fillas. Mais do 50% dos proxenitores comparte información potencialmente vergoñenta para os fillos. Hai rapaces que rinse tamén con eles, pero outros rapaces acuden á consulta con ansiedade, con depresión, incluso con estrés postraumático. Mais do 80% dos bebés teñen presenza en internet antes dos 6 meses. O 72% dos agresores sexuais tiñan imaxes cotías de menores que localizan nas redes. Publicacións que se suben moitas veces á rede son utilizadas máis adiante ou noutros momentos para outros fins, en moitas ocasións de carácter sexual por parte de pedófilos. Poñer límites a esa exposición é tarefa complicada, polo que o Ministerio convocou unha reunión con expertos en distintas áreas para abordar o problema. Contra o acoso escolar, hoxe hai folga do Sindicato de Estudantes en toda España. Piden psicólogos en todos os centros educativos e unha educación libre de discursos de odio. O detonante foi o caso de Sandra Peña, a estudante de Sevilla de 14 anos que se suicidou despois de sufrir acoso nun colexio concertado. O sindicato chamou a encher as rúas en solidariedade coa familia. Piden que dimita a dirección do centro e que lle retiren o financiamento público. Unha operación contra o narcotráfico acabou en traxedia nas últimas horas en Portugal. Morreu un militar e 3 axentes quedaron feridos na persecución dunha larcolancha no Guadiana, Brais. Pois sí, nova traxedia no combate ao narcotráfico. Unha embarcación da Garda Nacional Republicana chocou con outra que presuntamente pertencía a narcotraficantes. Aconteceu a medianoite de onte na fronteira entre o Algarve e Andalucía, a máis de 30 kilómetros da costa río arriba. A persecución saldouse coa morte dun gardacostas de 50 anos e 3 feridos, todos do corpo policial portugués, cando a lancha dos perseguidos chocou contra a das autoridades. Malia que a súa embarcación comezou a arder de contado, os seus ocupantes fuxiron e están agora en busca e captura. Segundo os medios portugueses, estaban a transportar haxís dende Marrocos a Europa. A ministra do Interior xa prometeu que fará todo o que estea na súa man xunto coas autoridades españolas para prender os sospeitosos. Aquí en Galicia, o acusado polo crime de Coia non recoñeceu que matou a disparos o seu veciño ata que o detiveron e cambiou de versión varias veces. Contaron os policías que hoxe testificaron na segunda sesión do xuízo. Ata 3 versións distintas do crime deu José Luís o acusado. Non confesou ata que foi detido, segundo testificaron este martes varios dos axentes que acudiron ao lugar. Tamén apuntaron que había sangue na vivenda do detido e marcas de sangue de arrastre do corpo que non son compatibles con que el mesmo se movese. O abogado da defensa considera probado que o acusado estaba sendo hostigado pola vítima. A confirmar, a corroborar o que esta defensa mantén, non? Que había unha relación moi deteriorada, unha relación de acoso por parte do finado. Segundo o equipo legal da acusación, o único que queda acreditado polo de agora é que José Luís matou a Fran e que arrastrou o seu corpo.
Non hai prueba ninguna de que ele intentara entrar, o meu cliente quixera entrar en casa, nin hai prueba de nada, simplemente os feitos. El sí que reconoceu que disparou. Se confirmou o que é o obxectivo desta acusación, que fixéronse dúos disparos e que produciuse o desplazamento do corpo diante da porta onde vivía o acusado. Esta tarde continuarán declarando os axentes e mañá mércores os forenses, mentres que os xoves presentaránse os informes periciais. No porto de Corcubión despregouse esta mañá un operativo contra a pesca ilegal con explosivos. Hai 4 detidos por usar dinamita para pescar sardiñas, Xoel. Sí, un operativo antía que comezaba contra as 8 desta mañá e que mobilizou ata este porto alrededor de 20 xentes uniformados e tamén de paisano. O obxectivo foi unha pequena embarcación con porto base en Camariñas e que tería empregado dinamita na pesca da sardiña, unha práctica moi popular durante os anos 90 en Galicia e que se cría xa extinta na nosa comunidade. Os membros, os axentes da Garda Civil non se publicou se conseguiron incautar esas sustancias explosivas porque está decretado o segredo de sumario. Agora que cambia o tempo e que se acurtan os días, é imprescindible revisar os neumáticos e as luces antes de poñerse o volante. Estean atentos, porque hai controis especiais nas estradas. Estamos en unha campaña de luces e neumáticos. ¿Me pueden girar las ruedas todas por aquí? Sí. Comprobación de neumáticos e de luces estes días en vías interurbanas e autovías galegas. Chega o mal tempo e compre ter as rodas a punto. Partes máis importantes do vehículo, porque na frenada un neumático en bo estado, a frenada acórtase, e un neumático en mal estado fai que o coche non responda a esa frenada, pode haber un alcance, ou pode haber unha salida de vía, ou incluso pois un atropello. Vamos tener nosotros conciencia en poner neumáticos de invierno. Deberíamos tener nosotros un pouco de sentido, os conductores. Un accidente ou calquera cousa por unha imprudencia de non cambiar unhas rodas. Tamén hai que cambiar as luces cando se funden ou non funcionan ben. Os axentes informan os condutores. Por isto, ao contrario das rodas, non hai sancións. Ten que pasar por un taller porque leva unha luz de posición fundida, unha luz de cruce, e que o faga canto antes pola súa seguridade. Muy bien, porque se ven muchas cosas en la carretera y en la autovía que son un desastre andando. Moi ben para o condutor, para todos. A xente vaise concienciando gracias a estas campañas, que é pola súa seguridade. Pola seguridade de todos. Estará en marcha ata o domingo. Os que van en coche por Ferrol queixanse da agresividade de algúns aparcacoches, os coñecidos como gorrillas. Moitos deles son clientes dos supermercados da droga, os asentamentos que moven máis mercadoría en Galicia. Dalle hora. Dalle para diante, 2,5. E cada vez que aparco sempre me ven a axudar. Eu tamén quero ter un detalliño con el de darlle unha monedita ahora. É a cara máis amable dos coñecidos como gorrillas, persoas que se gañan a vida nos aparcadoiros onde deixar o coche sairía gratis. El problema es ese, que non hai sitio por onde aparcar e vamos, la gente se aprovecha de las circunstancias. Non estou aquí, non aparca nin a mitad. Certo, apuran o espazo ao milímetro porque aspiran a conseguir uns céntimos en cada praza ocupada, sen pedir, en teoría, só a vontade, pero na práctica, sobre esa vontade imponse a prudencia. Prefiero darle €1 porque a lo mejor no le das nada y me raya el coche. Non sei, eu doulles algo para que non me rayen o coche ou calquer cousa e listo. Se traiga algo suelto... Por las tardes me dicen que sí, que hay mucha pelea por la tarde. Que tiene habido robos o en los coches o rayazos. Yo respondo por lo mío, por las mañanas, vamos. Detrás, unha realidade que dificilmente se pode agochar. Suelen ser toxicómanos, gente que está metida en droga. Eu coñezo porque pasa todos os días pola miña casa e sei a onde vai. Precisamente esas presas para conseguir o mínimo para unha dose o que provoca enfrontamentos, moitas veces incluso entre eles, cando algún con pouco oficio salta as normas non escritas. Se van respetando los turnos, hay que no respete, hay que no. Yo estoy hasta 1:30, luego viene otro, van respetando, a mí me respetan el turno. Son anos de oficio, incluso décadas, e deixan claro que non mendigan, que só agradecen unha propina polos servizos prestados. E vexan como ia o atracador dunha gasolineira en Valencia.
Armado cun coitelo e coa cara cuberta cun disfrace de peluche, ameazou a empregada, colleu a recadación, uns 500 euros, e mesmo lle quitou o móvil para que non puides alertar as autoridades. As cámaras de vigilancia e as testemunhas permitiron localizalo e detelo. Ten 45 anos e antecedentes por feitos similares. En Ribeira, os donos de varias lavanderías autoservizo denuncian os roubos continuos e os estragos que lles está provocando un ladrón. Teñen identificado polas cámaras de seguridade e xustamente onte os axentes detiveron de novo por outro delito de roubo con violencia. O presunto ladrón é un home moi coñecido en Ribeira, toxicómano de entre 30 e 40 anos alcumado El Pulpo e que ata hai pouco residía no coñecido edificio ocupado das Avesadas, recentemente desaloxado. No último mes, a súa presenza nesta lavandería da Praza de Ourense de Ribeira é constante. En canto os clientes deixan roupa na secadora, entra e leva o que lle peta. Os propietarios do establecemento están máis que fartos da situación. 6 denuncias á mesma persoa, o mesmo individuo, un toxicómano, que se dedica pois a abrir as lavadoras, a abrir, remexer, buscar a roupa que lle gusta e levala. Na zona lindeira das máquinas expendedoras a cousa non é diferente. O sospeitoso golpea con forza os dispositivos ata rompelos e deixalos inservibles. Por desgracia é o que hai, ou ten que matar a alguén ou non sei o que terá que facer para que o sistema cambie. Dase a circunstancia de que onte mesmo a Policía Nacional detivo a ese home por un roubo con violencia. Os feitos ocorreron o domingo cando se achegou por detrás a unha viandante e presuntamente golpeouna cunha pedra na cabeza provocándolle un corte. Despois botou man ao bolso que portaba a muller e levoulle a carteira e o teléfono móvil. Foi detido no peirao comercial de Ribeira e non son poucos os que agardan que por fin pase unha tempada privado de liberdade. Sempre que haya comunicación e poidas dicir, pois, este gasto non me parece xusto que o dividas comigo. Eu creo que non ten que derivar nunha ruptura de amistad, pero bueno, pode acabar e sí. Que non viviu algo semellante, ir de viaxe, compartir piso, organizar festas, todo soa xeñal, ata que toca botar contas. Unha boa amizade debería resistilo todo, ata unha conta mal dividida, pero a realidade é outra. Nun estudo internacional, 1/3 dos enquisados recoñeceu que tivo algún conflito cos amigos por cartos. Compartir experiencias é maravilloso, pero compartir gastos xa é outro conto. Depende da cantidad de cartos. Sempre hai xente que busca a trampa. Unha de cada 3 persoas recoñece que tivo conflitos cos seus amigos por cuestións de diñeiro. No, pero mis padres sí. Un rifirrafe de algún momento, claro que sí, non vou mentir. E aínda máis, unha de cada 5 tamén admite gastar máis do previsto por presión do grupo. A boa nova é que a maioría cree que as posibles discusións se poden evitar cun pouco de organización. Moitas veces a cousa é non decir as cousas. Hai que non ter medo é dicirlo ao outro, non pagaches, pois págame. Hai quen leva a conta no móvil. En general uno paga e o outro pues hace un bizum ou tal. E quen xa se pasou ás aplicacións. Por exemplo, este é un piso e temos aquí todos os gastos que fixemos. É moi cómodo, pos ti os teus gastos, outro, equiválese. E hasta que pagas non che quita aí o interrogante. A tecnoloxía pode axudar, pero non hai que esquecer o máis importante. Y si la amistad es honesta, no hay ningún problema. Ya está, no tiene más. Os clientes dun centro de beleza e depilación láser de Ourense denuncian que quedaron sen os tratamentos que contrataran e sen os cartos. A clínica pechou sen previo aviso, Alberto. E serían preto de 100 os afectados por o peche desta clínica de estética, afectados que chegaron a poner 1.000 euros para tratamentos de beleza en distintas sesións que non chegaron a realizar, xa que a clínica pechou o pasado día 21, hai 8 días, aínda que na porta reza un cartel de peche temporal. Os afectados trataron de porse en contacto cos responsables da empresa, pero non o conseguiron nin por correo electrónico nin por vía telefónica. Ahora tratan de agruparse a través das redes sociais para presentar unha denuncia colectiva. Esta empresa tamén pechou outras clínicas en Vigo e nas Illas Canarias. El teléfono marcado non se encuentra disponible en este momento. É a resposta que obteñen os afectados dende hai unha semana. José Santiago tiña contratadas 9 sesións de depilación láser neste centro.
por un importe de 586 euros. Nada, fixemos unha sesión a principios de outubro, agora 2 meses, en principio sempre había outra. Este outro día, a semana pasada, chegounos unha mensaxe ao teléfono na que puña que por unha reestructuración empresarial que debía ao peche, que xa se podrían en contacto con nós, pero... E a mesma mensaxe que recibiron o resto de afectados na porta do centro, un cartel fala de peche temporal. Me mandaban las citas por WhatsApp y miré para escribirle o algo, pero desapareció el WhatsApp del móvil. Bastantes amigas que fueron allí. Una 100, otra 120, otra ya había pagado la totalidad y le quedaban todas las sesiones. As cantidades varían, chegando a superar os 1.000 euros en varios casos, pero os usuarios non son os únicos afectados. Los vimos vaciar el local, retirando ordenadores y demás enseres, y pusieron un cartel de que estaban cerrados. Nos asustamos un poquito porque evidentemente los propietarios del Bajo no son conocedores de que habían cerrado, no han entregado llaves del local y bueno, estamos ahora mismo intentando localizarles telefónicamente por correos electrónicos, tampoco nos han contestado. Varios clientes xa presentaron reclamacións ante Consumo e estudan unha demanda conxunta. Ademais de Ourense, tamén pecharon centros en Vigo ou en Canarias. En Vigo acaban de condenar un falso médico que traballou uns días nas urxencias do hospital público. Nunca estudara medicina, pero conseguira que o Ministerio lle convalidase un título falso de Venezuela. O Sergas aclara, iso sí que só atendeu casos leves e que as alarmas saltaron pronto, Sabela. Antía, o doutor Álvarez nunca foi tal doutor, pero sí que lle recoñeceu o xuiz que pasou consulta, entre outras especialidades, como falso oftalmólogo durante agosto do ano pasado aquí, nas urxencias do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Ademais, tamén pasou consulta como médico falso noutros centros privados de Galicia. Como o fixo? Pois na pública entrou a través das listas do Sergas e, ademais, parece ser, segundo o xuiz, que falsificou varios títulos supostamente de especialidades médicas expedidos en Venezuela e tamén en Suíza. E ata tamén falsificaría un título de grado de medicina na Universidade de Santiago. Tamén estivo colexiado no Colexio de Médicos de Pontevedra. Agora o xuiz acaba de condenar a este falso médico a 8 meses de prisión, que non irá ao cárcere se non ten antecedentes penais. Tamén terá que pagar unha multa de algo máis de 1.000 euros. Cada español consome ao ano máis de 2,5 kg de lambetazas. É o sector que máis medrou dentro do mercado do doce. E iso a pesar de que subiron as materias primas, en especial o chocolate. Seguimos tomando caramelos tradicionais ou triunfan as novas variedades? Comprobámolo. Imos ao quiosco de toda a vida. Neste portal levan 50 anos vendendo prensa e lambetadas, das dantes e das de agora. Ay, los pirulís. Tú no te acuerdas de eso, que eres muy joven. Yo tenía unos que son como un palillito, ahora los hay en forma de paraguas, pero eran de caramelo. Son bolsitas con chuches variadas, fresquitas, normalmente se hacen prácticamente todos los días. Dato oficial, cada español consome ao ano 2,6 kilos de lambonadas. O mercado interior medrou un 8% no último exercicio. Gracias. Gracias a ti. Chao. Na variedade está o negocio. Esta tenda cumpre un ano á porta dun colexio, pero o seu mercado é outro, produtos personalizados. A intención é que, pues todas as chocolatinas vayan cada unha coa personalización que nos pide o cliente, a temática que lle gusta o rapaz ou o adulto. E así hai regalos de empresa, unha torta para unha nova nai ou maquillaxe que se come, pero non oculta que subiron as materias primas. Os chocolateados que máis se notaron, que, temos subidas nun kilo, para que a xente nos comprenda, nun kilo mellor de 3-4 euros dunha semana a outra. O chocolate é o alimento que máis subiu en España o último ano, un 21%. En cambio, baixou o azucre, baixou o prezo, non as calorías. Boas perspectivas laborais estas vindeiras semanas. As ofertas de traballo aumentan para a campaña do Black Friday e do Nadal. A empresa de colocación Adecco busca uns 8.000 traballadores en toda España. Como Reis Magos tiran cada vez máis das tendas en liña, a maioría das ofertas son pro sector da logística, un 40% do total. O seguinte sector, con máis demanda, é a hostalería, un 30%, e tamén a industria, con outro 30%. A banca aumenta os beneficios, gañou 670 millóns nos 9 primeiros meses deste ano. É un incremento dun 5% respecto ao mesmo período do ano anterior. Tamén mellorou en volume de negocio e solvencia e aumentaron as altas de clientes un 17%.
En Negreira está hoxe de festa. O equipo de fútbol da Vila na sexta categoría enfróntase esta tarde no seu propio campo a un rival de primeira división, a Real Sociedade, na primeira eliminatoria da Copa do Rei. É unha ocasión única nunha vila de menos de 7.000 veciños e ninguén quere perder detalle, Alejandro. Sí, ninguén o quere perder, por iso hai moitas ganas e tamén moita ilusión de cara a este partido histórico entre o Negreira e tamén a Real Sociedade que comezará contra as 9 desta noite. O punto neurálxico será ese Campo García Calvo que tivo que aumentar o aforo para acoller a máis de 3.000 espectadores. Outro dos puntos moi importantes son os bares, dende onde tamén se vai poder seguir este encontro e como poden comprobar tras de min xa están totalmente tinguidos de vermello en apoio ao seu equipo. Sexa cal sexa o resultado, ben seguro que esta tarde vai ser unha auténtica festa aquí en Negreira. Negreira viste hoxe de vermello e diso encárgase José Albite, que apura o rotulado das últimas camisetas. Hoxe é o gran día, hoxe é o día que vamos a eliminar a Real Sociedade. Porque en ilusión non nos ganan, entón, bueno, soñar é de balde e vamos a soñar hasta o último minuto. A poucos metros, nesta outra tenda, atopamos as camisetas oficiais que estrearán hoxe os xogadores. E lévano con moita ilusión, falan de eso en todas partes, nos comercios, no supermercado, cando vas a tomar un café, e a comidilla. Todos os nenos, sobre todo no colexio, están todo o rato falando do partido, de que a ver se hai posibilidades de gañar. 0-0 e a penaltis, confiamos nos porteiros. A afección está preparada para animar o seu equipo e no estadio unhas 50 persoas traballaron durante os últimos 15 días na posta a punto do campo para recibir a Real Sociedade. O partido máis importante da historia do Negreira, porque xogas contra un equipo de primeira división, un partido oficial, como é nunha competición oficial como é a Copa do Rei, non? Nunca nos pensamos de poder chegar a estes niveles. Van dar o 200%, seguramente nesas accións que durante todos os partidos o míster e ti que teñen que apretar, axudar en fase defensiva, pois hoxe non vai facer falta e nada, a que disfruten. É moi importante para nós de dar unha boa imaxe tamén, porque ao final estamos falando de que vai a salir en todos os medios de comunicación, prensa escrita e, por tanto, creo que temos que quedar á altura. Houbo que duplicar a capacidade das gradas e instalar focos extra de luz. As 3.000 entradas pro partido esgotáronse. Moi preto de Negreira, no Val do Dubra, estáse convertendo en tradición mobilizarse en favor dos enfermos de cancro. Xuntan fondos organizando unha andaina e tamén un espectáculo de humor. O seu lema é que un sorriso é a mellor cura contra o cancro. Desde o 2018, a Asociación de Loita contra o Cancro de Santiago e a Fundación de Pediatría do Chus son os destinatarios da solidaridade dos veciños do Val do Dubra. Agora reciben os máis de 24.000 euros da última campaña. Para apoiar a investigación e para seguir un pouco co traballo que vimos realizando. Ter psicólogos, logopedas, fisioterapeutas. O ano pasado fixéronse sesións de cine periódicas durante todo o ano para os rapaces que están hospitalizados e acompañantes ás súas familias e tamén os seus irmáns e outros familiares que acudían ese día para poder estar con eles pois nun entorno afable. Os fondos aportados polos dubreses saen da venda das camisetas dunha andaina solidaria e tamén dun espectáculo único de humor e baile que chaman o Show dos Nosos. Artistas locales, amateurs, pero que polo visto, bueno, pois non nos debemos a facer tan mal, porque a xente sigue nos axudando. Facémolo aí en Val do Dubra, pero bueno, é mellor que veñan vernos ali que irnos afora. A boa acollida do espectáculo fai que o tratamento recomendado polos veciños do Dubra chegue cada vez a máis pacientes. É moi reconfortante saber que hai tanta xente tan boa. Mais que gracias a todos os dubreses e dubresas que de verdad, de corazón, que se agradece. E xa se pode visitar na Cidade da Cultura a exposición sobre Francisco Asorei, un dos escultores galegos máis destacados de todos os tempos. A mostra é un paseo pola obra do Cambadés, dende os grandes monumentos que temos nas nosas cidades, ata pezas de escaiola ou cerámica e as súas esculturas de madeira máis recoñecibles. Unha ollada distinta sobre un escultor que, sen saír de España, chegou a converterse nun artista universal. El arte se disfruta, se percibe paseando, entrando en diálogo con él y en la exposición lo que hemos intentado es mostrar un Asorei moi visual. Foi moito máis que un escultor brillante, eso por suposto. Mais ben, foi un creador total.
que soubo combinar a tradición popular, a imaxinería religiosa e as vanguardas.